E aquí estamos no meu despachiño do Concello para felicitarvos a todos estas festas tan extraordinarias e un pouco tristeiras que imos ter este ano, en donde os familiares casi non se poden nin xuntar por ese andacio que anda atrás de nós. Pero bueno, felices festas a todos e ao mesmo tempo que ese ano que está a punto de comenzar pois permita, inda que sexa alá pro fin dos seus días, que poidamos ter abertas as portas e as ventanas de par en par, a ver se se marcha dunha vez, e que se enchan as plazas de alegría, de festas, de música, porque vai ser tamén un ano, veña como veña, no que imos facer unha gran inversión que vai a agradar a toda a xente. Ese lugar, ese fogar que imos facer para as persoas maiores, cun centro de día e unhas habitacións para dormir aqueles que non podan regresar ás súas casas e que vai a ser a máis grande inversión que este Concello teña feito e faga nos tempos futuros. Felicidade para todos e saúde sobre todo.